A adega Martín Codas volveu a demostrar outro verán máis a súa cara máis solidaria. A adega entregou este venres a 5 ONGs a recadación do seu ciclo Os Xoves de Codas. Pois para nós supón unha satisfacción moi grande, porque así desta maneira entendemos que visualizamos, non, o traballo que fan estas asociacións e ademais pois está no noso, por así decir, no noso ADN, non? No noso xeito de empresa, no noso xeito de ser, de poder repercutir un pouco que a sociedade tamén pois nos axuda, non, a todos estes viticultores que formaron no seu día Martín Codas, pois intentar repercutilo tamén aquí na nosa sociedade, non? A adega puido recuperar este ano os concertos presenciais. Os Xoves de Codas mariñan música, viño e paisaxe, todo con carácter solidario. Dende a adega fan un balance positivo dos 5 concertos realizados este verán. Bueno, pois facemos un balance moi positivo. O máis grato foi poder, xa digo, recuperar, non, a presencialidade dos Xoves de Codas de cara a esta normalidade. O éxito do público, pois, como sempre, pois parece que o temos garantido e non é así, non o temos garantido, e eu quero agradecer a todo o público que participou dese momento festivo, pero á vez solidario, non, con todas estas ONGs. As ONGs agradeceron a aportación e cada unha o dedicará a diferentes fins. Arela é unha entidade que traballa dende o ano 98 con nenos e nenas e adolescentes en situación de desprotección o en situación de conflito social. En la Arpo Salud Mental trabajamos con personas con enfermedad mental y con 15 niños que tienen trastorno de conducta que están tutelados por la Xunta. Este dinero va a ser destinado, lógicamente, para atender a esas personas que están en situación de exclusión social, que se acercan a Cáritas para pedirnos ayuda. Servirá para reforzar nuestra línea de actuación en favor de los niños con enfermedades de larga duración, crónicas o terminales. Más que la cantidad es el ánimo, es esa sensibilidad que tenéis para contar en apoyar nuestros proyectos. Con esta recadación, a adega leva xa doados máis de 180.000 euros nas súas 9 edicións. Dende Martín Codas agardan realizar o ciclo o vindeiro verán e continuar colaborando coas asociacións da zona.